Comisiones Obreras y UGT acuden de nuevo conjuntamente y separados de la CIGA a la manifestación del 1 de mayo, que bajo el lema "Non teñen límite, loita polos teus dereitos", partirá del pabellón de Remedios a las 11:30 de la mañana para finalizar su habitual recorrido frente a la subdelegación del Gobierno. Los datos del paro que se han conocido hoy son para la secretaria provincial de Comisiones Obreras desoladores. Son datos demoledores, sobre todo na nosa provincia, onde con unha economía como xa en sí precaria, pois isto, dende logo, non axuda absolutamente a nada, nin a crear ni siquiera ningún tipo de expectativa, de boa expectativa, non? Os recortes o que nos somete este goberno do PP, está claro que non sei que máis queren ver, pero os que estamos todos os días, os que sufrimos todos os días, está claro que non serven para crear emprego, todo o contrario. O único que valen é para destruir emprego. En unha provincia, pois, como digo, xa de por sí moi precaria, donde hoxe xa casi 14.000 fogares xa teñen a todos os seus membros en paro. Por su parte, José Luis Fernández Celis pide soluciones para frenar el desempleo, el más alto de la historia. Demandamos que todas as administracións nestes momentos a prioridade tiña que ser o empleo, todas as administracións, dende a local, a provincial, a autonómica, a estatal, a prioridade ten que ser o empleo. E o que lle preocupa a xente é o empleo. En estes momentos ese tiña que ser a prioridade. E todo o demais é escapismo. E todo o demais é fuxida e é unha farsa que nos están contando e que os ciudadanos estamos descubrindo que é completamente mentira. Hai alternativas tamén, unha reforma fiscal xusta, equitativa, progresiva, que permita financiar con suficiencia pois os servicios públicos e a protección social que necesitamos nestes momentos. Necesitamos un cambio de modelo productivo. Está claro o fracaso do ladrillo e, desgraciadamente, pois a construcción temos un montón de xente no desempleo.